Un grupo de peregrinos integrantes do colectivo A Luz do Camiño percorren estes días a comarca do Barbanza, realizando en cinco etapas os tramos dos que consta o Camiño Orixe, que recrea a inversa a entrada dos restos do apóstolo pola ría de Arousa, dende Santiago a Corrubedo. A iniciativa partiu o pasado 19 de xuño dende Roncesvalles, coa finalidade de render unha homenaxe a todas as vítimas da pandemia. Este proyecto nace un pouco de mi amigo Jesús Ciordia. Es un veterano peregrino que puso en mi conocimiento. Él se le ocurrió, cuando no podíamos salir de provincias ni nada, él se le ocurrió que por qué ya que nosotros no podíamos salir a hacer el Camino de Santiago, que al final es lo que nos gusta, por qué una mochila, en este caso, no podía salir peregrinando de Roncesvalles a Santiago de Compostela. Y eso es lo que fuimos haciendo poco a poco, mientras que no podíamos salir de provincias. Luego, cuando ya podíamos salir de provincias, lo pusimos en marcha. Yo lo lancé en Facebook, en un grupo que tenemos, y la verdad es que todos los peregrinos fue ponerlo y llenarnos de mensajes y de todo. Dende a Asociación Amigos do Camiño do Barbanza e Sar, a Orixe, destacaron a importancia desta iniciativa, coa que pretenden poñer en valor este camiño de peregrinación, o único que volve sobre os pasos que realizou o sepulcro co corpo do apóstolo dende Palestina, e que dá orixe a todos os camiños e peregrinacións posteriores. Nosotros desde la asociación siempre estamos pendientes un poco del mundo xacobeo, intentamos que nuestro camino se meta dentro del mundo xacobeo, que el camino que terminaba en Santiago continuara hasta el verdadero origen de las peregrinaciones, hasta el verdadero origen de la traslatio, que es Corrubedo, que es el camino de Santiago de Barbanza y Sar. Este camino tiene mucho potencial, estamos entusiasmados con él, llevamos 3 etapas y estamos deseando llegar a Corrubedo y formar parte de este camino que vamos a ser los pioneros en cubrir estas 5 etapas, estos 112 kilómetros que llegan desde Santiago a Corrubedo y la verdad es que queremos que el camino este tenga mucho éxito porque tiene, como he dicho y repito, tiene mucho, mucho potencial. Despois dunha primeira etapa por Rianxo, hoxe os viaxeiros partiron na súa peregrinaxe dende Cespón en Boiro ata o Xobre na Pobra do Caramiñal. Mañá está previsto que realicen o último dos tramos, que une Pobra e Corrubedo. Alí, unha vez concluída a etapa, realizarase un acto conmemorativo que recolla esta primeira viaxe, que servirá tamén para homenaxear as vítimas da pandemia.